Lugo xa respira festa. As rúas da cidade amurallada empezan a encherse para celebrar outro San Froilán multitudinario. O San Froilán é o de sempre, é o que se leva facendo toda a vida. O recinto feiral en plena acción para ser o epicentro durante 9 días destes festexos de interese turístico galego e nacional. ¡Venid a San Froilán! As luces, a música e as atraccións atrapan os primeiros lucenses que aproveitan o bo tempo para saír á rúa nas súas patronais. Os primeiros en estrear troula, os máis pequenos. Con mucho movimiento, la verdad, muy pronto. Los niños con muchas ganas, el tiempo muy bueno, así que una maravilla. Evitar colas nas casetas do polvo motivou a moitos este primeiro día para darse o bocado obrigado das grandes festas do outono galego. Very good. Pero non hai presa. Serviránse racións de polvo a 12 euros ata o 4 de novembro. Como decía, cervexa, hai gente tomando el pulpiño. Ata 270 atos para todos os públicos vivirán os que se acheguen a Lugo desde hoxe ata o 12. A alcaldesa prevé un éxito absoluto. Abrir as portas da nosa querida muralla, por tanto da nosa cidade, a todos aqueles que nos veñan a visitar de distintos puntos de Galicia, de España, incluso do estranxeiro. Un San Froilán 2018 que arrancou oficialmente entrada a noite desde o balcón do Concello co pregoeiro deste ano, o xornalista lucense Manuel Lombao, moi vinculado á Radio Televisión Española e con recoñecidos premios, entre eles un Ondas. Moita xente neste arranque, entre eles a familia máis famosa do San Froilán, os Pelúdez, que nos relatarán, como sempre, a súa visión das festas durante estes días. Tamén estarán moi pendentes da música que arrincou co ritmo canario dos Gocianes en concerto na Praza de Santa María. Unhas festas que terán servizos especiais de autobuses e liñas gratis nocturnas antiacoso machista. Ademais, o Concello habilitou un punto violeta na rúa Anxo López co obxectivo de desfrutar dunhas festas libres de violencia de xénero. Todo en marcha. O que lle digo aos nosos veciños e veciñas é que salgan á rúa, que disfruten das actuacións, que disfruten dos espectáculos, que disfruten do pregón, que disfruten do Domingo das Mozas, que disfruten desa ofrenda a Rosalía e, sobre todo, que disfruten dos seus amigos, familiares, veciños, que son días de convivencia e, ao final, é o máis bonito que nos deixa as festas. Para que nos próximos 9 días o ritmo na capital non pare. La